Dende primeiras horas da mañá, os arredores do centro de saúde foron ateigándose de xente e tamén de vehículos. Longas ringleiras que por momentos convertían a zona nun auténtico caos. Foran citados uns 4.300 veciños maiores de 15 anos. Policía local, Garda Civil, Protección Civil e persoal do propio Sergas encargábanse da coordinación do dispositivo, habilitado ao redor de dúas grandes carpas, onde se entregaban os botes nos que realizar a mostra. Vai ser unha proba de saliva, levan un tubo e un embudo, o embudo é para axudar a introducir a saliva, unha vez botada poden o tirar. A saliva ten que ser a da primeira hora da mañá, sin comer, nin beber, nin lavar a boca, nin fumar. Botan a saliva da boca, que non arranquen de dentro, é importante que sea líquida. Botan por encima deste líquido que é un conservante hasta onde empeza a etiqueta. E xa estaría. Despois para entregar, aquí recolleríamola, enviaríamola ao Álvaro Cunqueiro, onde a analizan. A realización do cribado respondía a unha solicitude realizada polo Concello hai un par de semanas, debido á preocupación pola alta incidencia de contaxios, por riba de 600, aínda que a situación a día de hoxe mellorou considerablemente, con 33 casos activos. A incidencia en Outes empezou a aumentar xa antes do Nadal. A verdade é que non sabíamos a orixe, tamén son datos que nós non temos, que manexa evidentemente o Sergas, e tivemos o noso máximo pois hai unha semana, non? A primeiros de ano, primeiro de xaneiro, con 42 contagiados e unha incidencia de máis de 600 por cada 100.000 habitantes, non? Eu creo que nese momento evidentemente nos preocupamos, foi cando tamén pasamos dali a pouco ao nivel de máximas restriccións e creíamos que era oportuno, polo menos que podería ser bo facer un cribado, non? Por sorte, xa digo, ahora está mellorando a situación e agardemos que así siga sendo. Os resultados das probas coñeceranse en 2 ou 3 días.